Obradoiro segue sen selar a permanencia en Andorra, caeu por 19 puntos de diferencia. O Sar agarda un cambio na crise de resultados. Obradoiro perdeu a ocasión de afastarse do descenso cunha derrota en Andorra que obriga a seguir loitando. Os santiagueses aguantaron o empurrón local durante o primeiro cuarto, que remataron un punto por diante. A partir de aí apareceu Jerome Jordan, o mellor do seu equipo con 16 puntos e 18 de valoración, e os andorranos fuxiron no marcador. Coa anotación moi repartida encabezada por Costas, de Siu e Sabat, Obradoiro non foi quen de restablecer a igualdade no marcador. Cunha tripla sobre a bucina de Dylan Ennis remataba o terceiro cuarto, unha desvantaxe de 18 puntos que xa parecía insalvable. O último período serviu para que Brosianski asinara a segunda mellor xogada da xornada, aínda que acabou a acción mancado no nariz, e para que debutara co Obradoiro Luis Costa, que tamén conseguiu a súa primeira canastra. Os de Moncho Fernández quedan a dúas vitorias do descenso, que agora ocupan o UCAM Murcia tras a derrota contra un Guipúzcoa que sae da queima e o Breogán.